Boas tardes a todos e benvidos. Empezamos ahora coas sesións simultáneas de tarde. En este caso vamos a presentar actividades feitas por o voluntariado na Biblioteca Escolar. Temos a dúas persoas, dúas docentes, unha de primaria e outra de secundaria. Primeiro vai a empezar Carmen, que é profesora de secundaria do CPI Fontedía de Touro, e nos vai a contar, porque como xa sabedes, as actividades que parten de voluntariado de biblioteca escolar son actividades que non se limitan ao contexto da biblioteca, é dicir, que de algún xeito interaccionan co resto da comunidade educativa, que é o interesante, non? Aí a súa funcionalidade. Entonces, primeiro vai a ser Carmen a que expoña o seu traballo, e despois lle damos paso a Noelia, que é docente de primaria. Vale? De primaria do centro CEIP de Foz, do número 1. Vale. Cando queiras, Carmen. Moi ben, pois boas tardes a todos. En primeiro lugar, moitísimas gracias á Asesoría de Bibliotecas por ternos invitado. Collenos un poquinho de sorpresa, pero bueno, estamos sorprendidos, pero moi agradecidos. E moitas gracias, por suposto, a vos por estar aquí acompañándonos. Estou un pouco nerviosa aquí, espero non meter moito a pata. Bueno, pois a nosa charla, sabedes, é biblioteca e voluntariado medrando xuntos, porque así o entendemos nos, medra a biblioteca e medra o voluntariado, as voluntarias e voluntarios con nos. Canto dicía que estábamos un pouquiño sorprendidos que nos invitase a asesoría, porque apenas levamos 4 anos coa biblioteca. Antes era un lugar así un pouco pechado, con medo, con polvo, con moitos boletíns oficiais do Estado, con moitos dogas, pero cerrado a comunidade educativa e o alumnado. E o primeiro ano foi pintar as ventanas, e unha compañera de lengua castelana meseu pintando as ventanas, pintando as paredes, pintando as radiadores, facendo expurgos, quitando polvo, quitando as estanterías que tiñan tapiadas as ventanas para que entrase luz e vida e actividade na biblioteca. Pero non contamos para nada co voluntariado nese primeiro ano. Empezamos a facer actividades co profesorado e demais para empezar a darlle, pois, o que decimos, un pouco de vida á biblioteca. Foron os 2 últimos anos, en este curso no que estamos ahora, levamos 3 anos traballando cos voluntarios e coas voluntarias. Bueno, seguimos medrando, e o voluntariado doi un pulo moi importante á biblioteca, e iso que eu veño a contar agora así un poquinho por riba. Os protagonistas, que son eles, é o máis importante. Este foi no curso 16-17, que foi cando empezamos con eles, e estes eran os voluntarios e voluntarias que tiñamos entón, 50 en total, os 50 magníficos que lle decíamos. Seguimos co curso seguinte, o ano pasado, 17-18, que son estes os voluntarios, e este son os voluntarios que temos neste ano 18-19. Nos cursos anteriores o voluntariado era de secundaria e de sexto de primaria. Pero o ano pasado, na avaliación final no curso que lle fixemos tanto profesorado como alumnado, o alumnado maioritariamente pediunos que tamén o de quinto de primaria podese ser voluntario da biblioteca. E nós que estamos moi receptivos a todas as súas propostas, pois aceptamos encantados. E este ano temos entonces a voluntarios e voluntarias de quinto, sexto e de secundaria. En total, 72 voluntarios. Que ao mellor vos, se vides de centros grandes, pois 72 voluntarios non vos parece gran cousa, pero nun centro como de Toro, que é un centro pequeniño e no rural, que en total potenciais voluntarios e voluntarias de quinto, sexto, de secundaria serían en total 113 alumnos, se non recordo mal, e ter 72 voluntarios, a verdade é que é un triunfo. O número non é moi importante, non debería ser moi importante, pero se ese número implica moita actividade, moita vida, sí que é importante. E se é un reflexo do entusiasmo e da ilusión que lle pon os alumnos e as alumnas, tamén é importante. E ademais, canto maior é o número, maior é a variedade, a heteroxeneidade deste alumnado voluntario. E recordarvos, entre estes 72 temos alumnado que está en proa, temos alumnado que foi a audición e linguaxe, ora está en pedagogía terapéutica, temos alumnado que pertence a familias máis ou menos desestruturadas, como temos en casi todos os centros educativos. Temos alumnado que está, recoñecido no espectro autista, con TEA, moi variado. E unha vez que forma parte do equipo da biblioteca, toda esa diversidade homoxeneiza, porque todos poden facer todo, e poden facelo, e nós facelo ben feito. A
hai moitas actividades, eles apuntanse voluntariamente, despois xa vos amoso, entón, uns fan unhas cousas, outras fan outras, todos poden participar e poñer o seu grano de arena na labor da biblioteca, e poden facelo ben, e iso dalles moitos ánimos, e séntese moi orgullosos de sí mismos. Con estas actividades podemos decir que todas as competencias que a vez se traballa a competencia lingüística nas presentacións que vos amosaré despois, a competencia digital, por suposto, a aprender, iniciativa e espírito emprendedor, xa non quero contarvos, o de a que me falta, a social e cívica, por suposto, hai moitos rapaces que teñen moitos problemas de relación cos outros compañeros, os típicos rapaces e rapazas que o mellor no recreo estaban aquí niñas solos. Agora nunca están solos, porque teñen tarefas na biblioteca, porque teñen que facer un día os préstamos no Meiga e outro día facer a guardia do equipo A e do equipo B, que agora vou a contar como organizamos un poquitín estos equipos. Entón, estamos moi orgullosos, é dicir, as actividades que vamos a contar aquí son actividades que seguramente moitos de vos realizaxedes no voso centro, pero bueno, nós con esta pouca experiencia que vos conto que levamos, estamos moi orgullosos deste alumnado voluntariado, entusiasta e con ganas de facer cousas. Ao principio de curso sempre lles facemos unha festiña, sempre hai que empezar con risas e con alegría. Entonces unha festiña, uns petiscos por aquí, uns petiscos por alá, unhas risas, aqueles que non se apuntaron é o momento de facer a fotografía, sempre lles facemos unha fotografía ao alumnado voluntario cun libro que collen da biblioteca, o que máis lle gusta. Entón aquí sempre, entre risas, festas, Coca-Colas e patatas fritas, sempre se apunta algún máis. E lles poñemos, por exemplo, un vídeo que se me deixa, como dura nin un minuto, podemos velo. Perdón, non era isto, era o vídeo. Non sei que facer para que funcione aquí. Non. Pois eso. No pasa. No. É como se sae. Bueno, se non lo podo poñer, pero é unha rabia. Bueno, pois a ver, alá vai, alá imos. E así, xunto con unha pequena presentación de como manexas na biblioteca para que despois yo vayan contando e transmitindo a outro alumnado, isto pasámolo en unha presentación en PowerPoint, pero fixen un vídeo para poñerlo aquí simplemente para que vexates un ratiño de nada e simplemente amosar as distintas seccións da biblioteca, primeiro lectores, avanzados, expertos, libros de consulta, onde están os cómics e as películas, se temos xogos na biblioteca e onde se atopan, que son as estas temáticas, unha pequena orientación de como manexarse na biblioteca. Ben. E como nos organizamos? Pois nos organizamos por equipos.
Mirad, estes colores que están aquí non son colores casuais. O amarelo identifica a zona de prelectores e primeiros lectores, os pequechiños de infantil. Nos somos un CP e temos infantil, primaria e secundaria. O verde, a verde indica a zona de primeiros lectores e lectores avanzados. Entrarían maioritariamente o alumnado de primaria. E a zona azul é a zona de lectores expertos, os de secundaria, pero bueno, fluctúan os de primaria, acollen de un lado ou de outro, pero nos tamén, agora para os dos equipos, veredes que tamén nos organizamos así. Este é o tabolero que temos a entrada da biblioteca, e entonces temos aquí, sabedes, en amarelo, en verde e en azul os 5 días da semana. Entonces este é o alumnado que ten que facer nos recreos as guardas da biblioteca. E despois temos o equipo A, que é o equipo que abre a biblioteca. O equipo A que abre a biblioteca, o que ten que facer basicamente entra no centro uns 10 minutinos antes que o resto. E cada semana lle toca este pequeno grupo que teñen que facer, pois, encender os ordenadores do alumnado da biblioteca e poñelos na páxina do blog, que sempre está o blog actualizado. Teñen que baixar as sillas, que as encargadas da limpieza de Sanas é alto, levantar as persianas, traer o periódico do día, recoller o periódico e leválo para o primeiro andar e deixar a biblioteca un pouco en funcionamento para que poida vir calquer alumno ou profesor ao largo do día. E despois, isto que vos decía, nos 3 colores é para as gardas de biblioteca. Os de amarelo, entonces, corresponde á zona de primeiros lectores e prelectores, primeiros lectores, lectores avanzados e lectores expertos. Que teñen que facer os da biblioteca? Pois os da biblioteca fan os préstamos en meiga. Aquí non todo o alumnado, o alumnado de cuarto e de terceiro da ESO. Son os encargados de facer os préstamos en meiga, axudar a coller libros aos máis cativiños, a botarles unha man cos ordenadores, alegrar un pouquitiño cando hai Nadal, facer un pouquiño, dar un pouco de vidiña, facer un pouco de festa pola biblioteca, colocar os novos libros no recuncho que temos para os pais a entrada da biblioteca. E, bueno, isto simplemente non temos así chalecos ni nada, temos estos pequenos colgantes, cada un coa zona que lle corresponde. O equipo B, era o que abría a biblioteca, o equipo B tamén é semanal e é un equipo encargado da decoración. Axúdanos a colgar, por exemplo, este acróstico que temos a entrada da biblioteca, decorar coas novidades temáticas das distintas celebracións que temos, ou libros que van chegando, de decorar a porta. As decoracións que tiñamos na porta antigua, agora pintámonos a porta en verán, entón está un pouco máis intocable, pero antes decorábamos o día do libro, en Nadal, a Semana da Maxia e demais. Tamén nos axudan, por exemplo, agora que estivemos no 8 de marzo, a formar o lazo con letra de muller ou a facer o rosco coas mulleres Premio Nobel da Paz na celebración do Día da Paz. E despois temos en laranxa o que inauguramos este ano, que este ano a biblioteca está cerrada para xogos, para xedrez, pudres e demais, porque claro, como temos, como vos decía, infantil, primaria e secundaria, os rapaces de infantil facendo pudres, perderon a peza, bueno, facíase un pouco de ruído, de secundario mellor tiñan que estar estudiando e demais. Entón abrimos un anexo que é onde celebramos o club de lectura. Este anexo está aberto os mércores, os demais días temos club de lectura aí porque temos 3 clubs de lectura diferentes. Entón temos un voluntario que é o encargado de manter un pouquiño orde e recoller todo no anexo da biblioteca. Aquí vemos, por exemplo, tamén do equipo B colocando a nova decoración do tabuleiro deste anexo. Actividades, ahora empezamos así con algunhas actividades, por exemplo, as actividades de contacontos. Este contacontos foi no colexio fai un par de anos e é alumnado de cuarto que se achega ao edificio de infantil. O edificio infantil está un pouco separado de primaria e de secundaria e vai a ler uns contos ali aos pequenos rapaces. Outros contacontos, neste caso é contacontos teatro, porque fixemos o ano pasado o Camisibay, no día do libro, 2 sesións diferentes, con alumnado, neste caso era alumnado de sexto de primaria, cos pequechiños de primaria, e este era alumnado de segundo da ESO cos rapaciños de infantil. Sabedes, na biblioteca, tal como tiñamos antes, naranxiña e verde. E tamén hai contacontos na escola infantil, acercámonos á gardería do pobo, con estas nenas de primeiro da ESO, ano pasado, a ler un conto aos pequeniños da gardería. E tamén fomos á residencia, e volveremos este ano tamén
a residencia de anciás. Aí foron, non encontrei uns contos, sino a lerlle unhas lendas do pobo. Lendas pois, que moitos deles xa estaban familiarizados e, bueno, levarles un poquintín de alegría lá. Despois, además de sorpresa, recitaronnos un poemiña de Rosalía, os rapaces tamén improvisaron outros poemas e foi unha xornada moi bonita e moi tenra. Despois, os encontros literarios tamén é cousa do voluntariado. De encontros literarios, por exemplo, do ano pasado, que foi, bueno, arrasou Ledicia Costas. Estábamos co Club de Lectura con Escarlatina e Esmeraldina, veu Ledicia, porque nos sumamos á iniciativa do Ministerio, sabedes que podíamos ter un escritor e demais, e entonces aquí están dous dos voluntarios, bueno, se fa de estudios e director, aquí están dos voluntarios cos libriños, facendo entrega do ramo e dándolle benvido ao centro, dúas voluntarias amosándolle a biblioteca e pasándolle o libro de visitas que inaugurou Ledicia Costas para que nos deixase unha dedicatoria, presentando diante de todos os rapaces. Aquí estamos no audiovisuais, lle chamamos o salón de actos, entón é unha pequena presentación que fixeron estas dos rapazas e outras, pero non podía ter todas as fotos. Despois aquí as fotos de todos os voluntarios con Ledicia, por suposto, para ter de recordo. Os voluntarios foron os que fixeron agradecemento e fixeron a entrega de premio, o agasallo a Ledicia. Tamén cando veu Héctor Cajaraville ou Blanca Millán, que non é escritora, é ilustradora, que además foi alumna do centro, tamén visita a biblioteca, acompañamento ao club de lectura e demais. Todo isto os voluntarios, e sempre cun sonriso, bueno, son estupendos para estas cousas. Obradoiros, pois un exemplo de obradoiro que fixemos con eles foi este de minilibros. Primeiro se lles dá unha pequena explicación de como se fa un minilibro, eles aportan as súas ideas que teñen moitas e mellores a veces que as nosas, e despois foron cos pequenos de primaria a facer un taller de minilibros. Eran de cuarto da ESO neste caso. Lecturas en compañía, pois estas lecturas en compañía son, por exemplo, con Pablo, que é un alumno autista, e entonces Pablo, bueno, ten tres pasións na súa vida, que son Caillou, a Maxia e Harry Potter. Entonces, nada mellor que tres alumnos que foron a ler con Pablo. Neste caso non leron a Pablo, foi Pablo que escolleu un pequeno fragmento de Harry Potter para lerlle a eles. Cando veñen as mochilas viaxeiras, aquí están quen entrega as mochilas viaxeiras para que se poñan en marcha. Son un grupiño de voluntarios e voluntarias, tanto en infantil como en primaria, e tamén cando veñen de volta a acabar o recorrido a final de curso, eles son os encargados de recollelas e facer a pequena exposición das libretas e outros traballos que veñen feito das familias polas que vai pasando a mochila viaxeira. O mesmo pasa coas maletas viaxeiras. Este ano pedimos a maleta da igualdade, a maleta viaxeira da igualdade, pedimos tamén as da poesía, xa que estamos coas poéticas diversas, de primaria e de secundaria. En primaria é diferente porque a maleta está en cada aula e a titora ou o titore que vai pasando a aula seguinte, pero as maletas en secundaria funcionan na hora de ler. Entón, é o alumnado voluntario que na hora de ler vai levando a maleta ou maletas para o grupo que lle corresponda. Por suposto, entrega de premios, nos entregamos moitos premios, ao que lee máis, ao que entrega o pasaporte lector, concursos varios, en todas as entregas de premios, tamén marcapáxinas, facemos moitísimos marcapáxinas para calquera celebración, as entregas de premios, de diplomas, de marcapáxinas, deste acordeón dos sentidos que fixemos, todos están a cargo dos voluntarios que a mellor son como en algún caso que se ve aquí na imaxe, alumnado que nas clases non é especialmente brillante, pero que pon todo o da súa parte para facelo ben e saen moi ben. Marcapáxinas que facemos moitos, como vos decía. Apadriñamentos lectores. Pois empezamos o ano pasado cos apadriñamentos lectores, non nos tiñamos feito antes. Este, por exemplo, é do ano pasado. Aquí está Gabriel lendolle a uns rapacines de infantil, a 6 rapacines. Este de aquí, por exemplo, este tamén é do ano pasado, pero estes de aquí xa son deste ano, e sabedes que o número de infantil é máis reducido. Por que? Porque tuvemos moitísimos voluntarios que querían apadriñar e lerlle libriños aos de infantil. Algunos alumnos dos que temos aquí como padriños lectores son alumnos que vos comentaba antes, con grandes dificultades de aprendizaxe, pero son os primeiros en levantar a mano para ofrecerse. Isto totalmente voluntario, cada un apóntase a actividade que desexa.
Despois presentacións, pois en cada final de trimestre facemos unha pequena presentación onde entregamos os boletíns literarios do trimestre e demais. Por exemplo, aquí este é o do final deste primeiro trimestre, simplemente quería poñerño, xa non lembro como saía o de aquí, pois escape, e entonces simplemente para que escoitedes un momentiño. Non sei onde. Comenzar dando a benvida a todos e a todas. Como podedes observar, este ano tivemos cambios no noso centro e tamén na biblioteca. Como podedes ver, pois están as paredes pintadas, hai novas estanterías e últimamente pois escuchando. Ahora vamos ver un Moi vídeo tímido, de este rapaz é case 5 timidísimo. minutos que resume todo o que pasou neste primeiro trimestre, que foi feito con moito cariño. E entón o vídeo que presenta, pois este vídeo que temos preparado, que ahora non vamos a ver que hai falta de tempo. E seguimos entón. Pois eso, entregámoslles nestes fins de trimestre pois os boletíns como este de Nadal, os boletíns literarios. Outra presentación aquí, na que viron este vídeo de conto e reconto do ano pasado, fixeron un pequeno xogo co alumnado. Aquí sabedes que están mirándose eles todos asombrados porque moitos dos boletíns o que facemos, este é o pasaporte deste ano, que é o ano das mulleres no noso centro, por tanto é así moi violeta. E nos boletíns solemos poñer imaxes do traballo que levan desenvolvido os voluntarios, vale? Para darlle pulo e que eles se vean e ai, mira que me sacaron, parece que non lles gusta, pero a mí me gusta. Concursos, pois bueno, facemos concursos e en todo o que os voluntarios van polas casas para recordalo. Por exemplo, estes foron dos concursos que fixemos este Nadal, de debuxos para o Nadal ou a poesía para o Nadal. E este outro concurso moi bonito, está mal que o diga eu, pero que era moi bonito, de mulleres estrela, onde tiñan que relacionar un árbol de Navidad que está feito de estelas coas imaxes de algunhas mulleres e o árbol de Navidad feito coas nomes desas mulleres e tiñan que ir relacionando porque había uns numeriños para poñer. E entón aquí o alumnado vai recordando polas clases. E outras actividades? Pois veña, vamos pasando entonces rapidamente. A principio, unha actividade que foi un pequeno concurso para ver se salía unha mascotiña para a biblioteca, organizada pola profesora de plástica. Aquí está Amanda, que ahora non está con nos no centro, debe estar en segundo bachillerato ou xa na universidade, que sacou, pois eso, gañou este diseño e esta é a nosa mascota. Chámase Lectouriña. E vai cambiando de vestido e demais este está aquí co agasallo porque cando ven os de infantil a graduarse a biblioteca, pois ela ponse de gala. E este Nadal atopa un libro, foi o primeiro expurgo que fixemos ese primeiro ano que vos contei que había moito que expurgar. Esta é a única foto que temos porque estábamos tan nerviosos que solamente fixemos unha foto e despois pensamos que non se iba a funcionar e ao final todos levaron libros, todos adoptaron libros, funcionou moi ben, pero non temos imaxes. Isto foi do ano que foi ano Isaac Díaz Pardo, fai 2 cursos, fixemos estas cuncas literarias, entregábanse así, estendidas, están por aquí xa diseñadas, e pola parte de dentro deuse unhas posibles frases literarias ou sobre a lectura aos alumnos, e por dentro eles poñían coa súa man as frases estas. E entonces o que compre, pois, ir repartindo polo pobo. Repartir os voluntarios foron polo pobo, regalando as cuncas e os marcapáxinas que fixemos naquel ano do Día do Libro. Outra actividade foi a feira do Día da Biblioteca. En vez de chamarlo de adota, foi unha feira, pero a feira non era solo para a comunidade educativa. Esta verja que vedes aquí é polo outro lado está o centro. Onde estábamos colocados era ao lado da carretera, nun pequeno aparcadoiro que hai. Entón, esta feira era para todo o mundo, estaba aberto a todo o mundo que pasase por aquí, fose pai ou nai ou alumno, podía coller un libro. Había unha pequena invitación, que era esta que vedes aquí ao lado, e collían libros, simplemente un por persoa, por eso facíamos a invitación, e os voluntarios fixeron a colocación dos libros para os máis pequenos e para os maiores, cuñaban a invitación para... Bueno, non creo que se dese, pero por si unha mesma invitación levaba 3 ou 4 libros, non tiñamos para tanto. Fixemos o Biblionadal, o Nadal nos chamamos de Biblionadal, e ademais de distintas actividades, fixemos este vídeo
como era o ano dos sentidos, o ano pasado foi o ano dos sentidos, fixemos este vídeo co alumnado voluntario, excepto cos dous pequenos de infantil, que os pobriños non eran voluntarios todavía, pero os demais son todos voluntarios da biblioteca. A ver se vos gusta. Aquí estabase detrás de Kiko, como ahora quedou toda. E que máis vos podo contar? Pois, a ver, estamos aquí. Pois, ademais do Biblionadal, máis cousiñas. Os groliños de lectura, fixémolo no Día do Libro. Pois os groliños son aquí uns vasiños de plástico un pouco decorados e dentro metemos uns papeliños con unhas citas literarias en castelán e en galego, forramos unha portiña e aquí está Sandra voluntaria e ofrecendo os groliños. Eran pequenas frases, pequenas seleccións de libros. E tamén cachados lendo. Aquí está Martín, eran dos voluntarios, Martín e Andrés, pois tiñan que ir cachando lendo a xente. Entonces a xente que estaba lendo, así de forma un pouco sorpresiva, unha fotiño, e despois as fotiñas recortámolas e metemos nestas cámaras que atopamos en internet, descargamos, recortamos e fixemos unhas exposicións polo centro co estos. Uns petisquiños literarios, pois isto eran uns paviños, uns mondadentes dos chinos que acaban en uns roliños de fruta, enrollamos uns papeliños que eran unhas adiviñas, clavados nuns carameliños desos que son blandiños de gominola, e a ofrecer por aí. Estos son voluntarios ofrecendo. Aquí Gabriel tiña mala cara porque quería comelos todos, eu xa me dixo. Pero foi unha xornada moi bonita aquela. Citas a cegas con un libro. Un carrito que nos prestaron do súper de enfrente. Forramos uns libros de expurgo, pero decentiños e apetecibles, e cada un que collese, non ponía en título ni nada. E aquí vemos, por exemplo, unhas alumnas todas contentas cos seus libros, os marcapáxinas, e bueno, non quedou ningún. Poemas por un tubo, isto fixémolo ano pasado o Día da Poesía. Aquí estamos na biblioteca, todos co seu tubiño, con toda a enerxía. Os tubiños fixémolos nós, así un pouco feitos na casa, e a repartir poemas. Cada voluntario ou voluntaria memorizou un ou dous poemas e iban lendo por aí. Fixémolo no centro, non saímos no pobo, neste caso foi no centro. Outro, no Día do Libro tamén, pois exprésate faito oír, que eles nos conten tamén. Eu leo porque... E aquí saliu de todo, porque me dá a gana, outros, pois eu non leo. Bueno, que libro levarías a unha illa deserta? Ou esta, se a túa vida fose un libro, que título tería? Este sí que saliron cousas moi simpáticas. E aquí estaban os voluntarios invitando cos seus bolis de cores a que todo o mundo participase e enchese os tabuleiros. Maratón de lectura. Aquí temos a unha alumna que nos axudou co despregue para despois facer a grabación no Día da Letras Galegas do ano pasado. Fixemos un maratón de lectura. Leemos Mar Adiante, de María Victoria Moreno, entre todo o alumnado de centro. Cada un tiña un fragmento e íbamos grabando. Co fondo, ademais, deste arroás que pintaron as alumnas e os alumnos de infantil, arroás do libro de Mar Adiante. E Clara Campoamor, estamos este ano celebrando o 85 aniversario do voto da muller, sendo como é o ano da muller, fixemos unha exposición biográfica sobre Clara Campoamor, exposición que despois pasamos este vídeo que non vou poñer agora porque non hai tempo, e despois fixemos unha votación preguntando, por exemplo, aos de primaria ou aos pequenos, se vas ao médico, quen queres que te atenda? Un doutor, unha doutora, dame igual, bueno, saber algunhas cousiñas sobre a súa opinión. Os resultados foron bastante políticamente correctos, desde logo. O pregón dos xoves. O ano pasado chamámoslle o Mércores, as novas dos Mércores, pero este ano cambiamos de nombre o pregón dos xoves. Entonces, un xoves de cada mes,
un par de voluntarios anuncian o que vai a suceder nese mes na biblioteca ou no centro, as celebracións que vai haber, o que vai suceder, e sempre fan algunha recomendación. Por exemplo, esta foi previo de Rosalía, polo tanto a recomendación era a colección de Mulleres Bravas era de Rosalía ou Xa Pequeniña, o libriño coas cancións tan bonitiñas. Outra presentación dos xoves foi esta de aquí, que era achegada ao marzo, polo tanto fixeron unha recomendación de libros que teñen que ver co 8 de marzo e esta selección de libros, lecturas en femenino, con recomendación lectoras. Este é o último pregón que temos por ahora, que foi o do mes de febreiro ou marzo, xa non lembro, de febreiro, no que recomendaron a balada dos unicornios. Anunciaron o que iba a suceder e demais do mes de Rosalía, mes de poesía, e a balada dos unicornios. Por qué? Porque no club de lectura no primeiro trimestre léramos a balada dos unicornios e puxeron ademais este vídeo aquí, que é o book trailer da balada dos unicornios que fixo o grupo de segundo da ESO, que foi o que o liu, pero tampouco dá tempo a poñelo, verdad? Educar e construir para a paz foi a paz deste ano. Fixemos todo o alumnado de centro fixo unha pombiña como esta. Este modelo de pombiña blanca dábalo nós e unhas frases. E aquí o que tiña que fazer é un buratiño, medio folio, escribir unhas frases sobre a paz e a concordia en colores vistosiños e fomoslo repartindo polo pobo. Aquí están repartindo polos establecementos, en algún supidinda están colgadiños no escaparate as pombiñas, máis era día de feira, entón a xente que estaban os vendedores vendendo flores e demais, fomos a repartilos á gardería, coa que sempre colaboramos nestas cousas, e por suposto a levarle aos maiores tamén unhas pombiñas e un sorriso. E o mes de Rosalía, mes da poesía, que tiñamos as maletas viaxeiras, as maletas da poesía viaxeiras polo centro, pois celebramos conjuntamente o mes de Rosalía e o mes da poesía. Isto era para adornar un poquinho, pero é un retrato de Rosalía que fixemos coas fotos do noso alumnado. E este, por exemplo, é un vídeo que fixemos, o ano pasado era unha contrasinal que tiñamos para entrar na biblioteca. Os alumnos voluntarios decían a de Risa dos Fontes, a contraseña era faciliña, a de Risa dos Fontes, e había que continuar, a de Regados Pegueiros, a de Vistas non me solle. Bien, e esta foi un vídeo que fixemos este ano con un poema de Rosalía que se titula, seguro que o coñecedes, Miña casiña, meu lar. Entonces, yo propusemos as familias, participaron 39 familias, e entre todos, cada un se lle entregou un fragmento, e despois editamos este vídeo. Poñovos, se me dá tempo, poñovos simplemente o principio. Estou aquí. O que pasa é que non podo poñelo máis grande. Miña casiña, meu lar, Canta solciña, de ouro me vals. Vinde Santiago a padrón, cun chover quera arrollar. Pois isto, sumados 39 fragmentos, completaban o poema de Rosalía. Participaron familias de infantil, de primaria e de secundaria. Todas as familias que participaron de secundaria era familia de voluntariado. O sea, que os voluntarios venderon ben a actividade na casa. E estamos en esta, e esta nada, montei na onte, porque isto foi o día da poesía, o sea, non é meses, por de onte. Pois aquí está o alumnado voluntario, que lles demos uns fragmentos dunhas estrofas deste libro de Tasmatria, de Daniel Osorei, que é compañeiro noso no centro de Alego. Entón iban cos profesores, coas cociñeiras, aquí están con outras cociñeiras, para que completasen a última palabra da estrofiña, como eles quixeran. Non tiña por que ser ben, é dicir, cada un que convertiuse en poeta. E foi a última actividade que fixemos. E como creo que xa tal, simplemente deixo-vos aquí, pois no enlace a noso blog, a Facebook, a Twitter, a Pinterest, donde tendes todo a vosa disposición para descargar, para coller, e, por suposto, moitas gracias. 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 Sí. Damos as gracias a Carmen e pasamos a palabra a Noelia. Cando queiras. Non te preocupes. Bueno, vou abrir a presentación. Voume pasar para aquí, para que estés ti máis cómoda. Non te preocupes. Así.
É un maior rato. Es este, non? Non es este, es este, non é? Pero non sei. Escapa de aquí. Ahora está. Bueno, boas tardes a todos. Eu son Noelia e son coordinadora da Biblioteca Escolar do CEI de Foz número 1. Si vedes ben a presentación, eu creo que acabo a deixar así porque teño bastantes enlaces ao blog de biblioteca e así a determinados documentos e dende a outra presentación pois hai que andar salindo e entón eu penso que casi mellor que a vez deixamos así. Bueno, eu levo sendo coordinadora da Biblioteca Escolar dende o curso 2008-2009, onde cheguei definitiva ao centro xunto coa miña compañeira Maripaz. Dende a dirección do centro propuxéronnos o traballo poñer en marcha esta biblioteca, tamén estaba completamente obsoleta, houve que facer moito expurgo, moita limpieza, e, bueno, empezamos a traballar naquel momento. No 2010-2011, cando entramos no Plan B, e esta figura de axudantes de biblioteca aparece no curso 2011-2012. Por que aparece esta figura? En primeiro lugar, porque acudimos aquí a unhas xornadas de bibliotecas escolares e vimos a exposición de outro centro onde falaba de como usaba e como fomentaba esta participación do alumnado. A nos pareceunos moi interesante porque podías mellorar e ampliar a formación de usuarios con este alumnado, ademais que os facías partícipes da biblioteca, do seu lugar e, por consiguiente, conseguías formar mellores lectores e máis lectores. Ademais, naqueles inicios, éramos nosotras dúas solas para traballar na biblioteca e o volumen de traballo na biblioteca nos recreos, pois todos sabemos que é bastante interesante. Entonces, bueno, pois viñanos moi ben a axuda deste alumnado. Aquí hai enlaces ao blog que, bueno, podedes abrir, non os vou abrir todos por falta de tempo. Bueno, se queredes aquí este mismamente para que vexades pois, os primeiros axudantes que tivemos na nosa biblioteca. Bueno, a ver se abre. Ai, sí, control. Abriu. Aí vai. Bueno, estas son as primeiras fotos que tiñamos no noso blog, estas foron as primeiras axudantas que, por suposto, non salían da biblioteca, encantáballes. Agora están, bueno, pois, na universidade, as dúas. Nesa primeira etapa, estes axudantes non recibían máis formación de usuarios que lle dábamos a todos os demais compañeiros. Eles acudían á biblioteca, onde facíamos nosotras as encargadas fichas de usuarios, formación de usuarios, fomento de lectura e recibían a mesma formación. Na actualidade temos unha selección un pouco máis específica. Primeiro, a principios de curso, facemos unha sesión de benvida á biblioteca e ao centro, en donde acude todo o alumnado. Facemos unha sesión conxunta para o alumnado máis pequeno, infantil, primeiro, segundo e terceiro, onde, pois, o mellor facemos un contacontos, explicámosles un pouquiño a utilización da biblioteca, que teñen que facer os marcadores, bueno, todo este tipo de formación. E en cuarto, en quinto e en sexto, facemos sesiones para cada un deles, en donde incidimos na formación de usuarios e, no caso de quinto e de sexto, animámolos a ser, bueno, pues a participar como axudantes de biblioteca. Bueno, eu doulle, pero o sinto aí, vai un pouco lento. Estas serían as primeiras sesiones deste curso. Este é o alumnado de sexto. Aí está, bueno, pues recordamos as normas, recordamos a utilización da biblioteca e facemos unha das fichas que temos para traballar. Neste caso, o que máis nos interesa a nosotras é a ubicación dos fondos documentais. A través, temos un plano de biblioteca co reparto de todos os fondos e nesta ficha adaptada a estes ciclos, teñen que buscar onde está cada material, pídelles que coloreen e demais. Unha vez que teñen isto feito, promovemos a convocatoria de axudantes de biblioteca. Entón, damos estes papeliño en donde eles
pois simplemente nos solicitan a participación dentro deste programa. Bueno, isto tédelo así un pouco todo por aquí. Unha vez que pasa esta sesión e que recollemos todas esas convocatorias, facemos unha sesión específica para eles, en donde acuden novamente á biblioteca e facémoslles, bueno, entre comiñas, unha especie de examen. Digamos que é unha formación de usuarios máis específica para eles. Aquí estaría, bueno, se nos abre, bueno, pues a ver se o encontro aquí. No, mellor nos abre. Bueno, sería esta. A ver, non se ve, verdade? Más ou menos. Bueno, simplemente é formación de usuarios máis específica. Pois, por exemplo, colocar nas estanterías un lote que nosotros lle estemos seleccionado previamente, despois que nos, bueno, pois, si teñen que buscar algún fondo pola biblioteca, por exemplo, un neno que quere pois, un libro de dinosaurios en que estantería lle dirías que mire, cousas así tamén para axudar os usuarios. Tamén lles damos así pois esta fichiña en donde, bueno, pois, teñen que saber onde poder encontrar todos eses materiais. Unha vez que pasan esta... Ai, madre mía. Unha vez que pasan esta proba, pois decimosles que veñan novamente á biblioteca e firman un contrato. Un contrato onde se comprometen a traballar... Bueno, sinto que non van os enlaces. Un contrato en donde eso, bueno, pues se comprometen a traballar por un curso completo, teñen que acudir sempre que lles toque garda, que merenden antes de entrar. Estas serían, digamos, unas normas que son específicas e concretas para estes axudantes de biblioteca. Firman ese contrato quedámonos nos con el na biblioteca e dámoslles unha guía en donde volve a recoller toda esta documentación que firmaron. Sería un díptico. Entonces, esta sería a portada. Na contraportada levan as normas de biblioteca que hai para todo o alumnado e na cara interna, que sería esta de aquí, pois están o que eles firmaron nese contrato. Ben, vemos aquí. Vale. Bueno, entón, que actividades son as que fan os nosos axudantes? As que teñen fijas durante todo o ano, evidentemente, é axudarnos nos recreos. Fan exactamente a mesma labor que fai o profesorado, é dicir, poden facer préstamos, devolucións, colocar libros, axudar os usuarios, organizar os turnos de ordenadores, todo o que facemos o profe. E nós incidimos en que teñen a mesma importancia e a mesma autoridade que un profe. Lóxicamente, sempre teñen algún rifirrafe, acuden a nosoutras, bueno, pues para axudales. Como organizamos estas gardas? Bueno, pois temos un calendario de axudantes que colocamos, a ver, ábrovolo por aquí, a ver se encontro, gardas axudantes. Un calendario dependendo do número de alumnados que teñamos. Este ano temos un total de 20 alumnos axudantes de biblioteca, de 27 alumnos que teríamos en quinto e en sexto, que son os que participan no programa. Entón, pois, establecímolos por parellas, de forma de que cada 11 días, pois, teñen esa garda. Acuden por parellas á biblioteca e axudan a todas as tarefas que realizamos nos recreos. Eles, cando chegan, teñen unha caixiña e nesa caixiña teñen os seus carnés individualizados, cada un co seu nome. Pois collen o cartel, colócano con un cordón, unha pinza, e cando acaba a súa garda, pois volven a deixalo no seu sitio. Tamén participan na presentación de todos os actos conmemorativos que facemos no centro. Nos, a principio de curso, no segundo claustro que facemos sempre dedicado á biblioteca, repartimos todas as conmemoracións polas distintas tutorías e tamén o equipo de biblioteca. De maneira que en cada conmemoración vamos a ter un acto en donde todo o centro nos reunimos á biblioteca pois para velo. Entón, os axudantes o que fan é acudir a titoría correspondente, a quen lle toque facer esa conmemoración, enterarse do que van a facer, traen á biblioteca todo eso, axudámoslles a redactar esa presentación e presentan ese día.
evidentemente van sendo unha vez dous, outra vez outros dous, e pouco a pouco van indo todos presentando os actos conmemorativos. Tamén leen os buzóns de suxerencias que temos na biblioteca, onde os usuarios poden poñer calquera petición que teñan de lecturas, ou suxerencias para mellorar a biblioteca, ou calquer cousa, ás veces, calquer cousa que se lles ocurre. E a final de curso facemos unha despedida na biblioteca, en donde acude todo o centro e lles damos o protagonismo a cada un deles. Suben un por un o escenario, damosles as gracias e damosles un pequeno agasallo. Últimamente estamos dando un diploma que nos manda a Consellería pola participación no voluntariado lector, unha camiseta, damosles a libreta que temos aí gardadiña, esta libreta que nos manda a principio do curso, temos a gardadiña para darlles unha a cada un marcador, e, en función do diñeiro que haxa, podemos aumentar algo ou non, é que son 20, son bastante, en primaria é moito. Outras actividades que facemos con eles. A medida, cando empezamos a traballar co voluntariado lector, o primeiro, prácticamente o seu traballo e a súa función era axudarnos nos recreos. A medida que foron pasando os anos, vamosles dando importancia e protagonismo en todas e cada unha das actividades, sobre todo que promovemos dentro da biblioteca. Unha delas é o Día das Bibliotecas, lóxicamente é preparada polo equipo de biblioteca. Dende hai 3 anos, decidimos preparar cousas con eles. Naquel ano tiñamos moitos alumnos que iban á escola de música ali en Foz e tocaban bastantes instrumentos musicales. Entonces ocurriúsenos elaborar unha escolma poética e intercalar pezas musicais aproveitando este alumnado que tocaba. Entón, os axudantes de biblioteca, uns facían as lecturas e outros tocaban algunha peza. Aí, xa vedes, todo o centro reunido na biblioteca e no escenario que temos, que é unha pasada ter este escenario dentro da biblioteca, pois aí vedes, non? Uns aí cos instrumentos, por detrás, por este lado tamén había, non? Coa escolma, xa vedes, aí uns tocando, outros lendo, como vedes, con todo tipo de instrumentos, que quedou estupendísimo, non? Aí está, ya está os profes, aí nos animamos. O ano pasado, igual, fixemos unha dramatización neste caso. Escollemos este contiño, Pequeno Azul e Pequeno Amarelo, supoño que máis ou menos todos coñecedes, e con este alumnado, tamén fixemos unha dramatización, sinto que non sei por que non vai. Se non podedes acceder vosotros cando vos pasen as presentacións. A dramatización é sencilliña, porque hasta as 4 profes que formamos parte ahora mismo do equipo de biblioteca, 2 non somos titoras e as outras 2 son titoras pero de cursos máis baixos, entón tampouco temos este alumnado todo o tempo que nos gustaría. Entón, simplemente, neste caso, se podedes, cando accedades as fotos, veredes que hai 2 nenos que están lendo o conto e todos os demais no escenario van dramatizando a escena, utilizando elementos decorativos, neste caso círculos con colores. Este ano fixemos o mesmo, pero con todo o increíble neno devorador de libros. Outras actividades que lles gustan moitísimo son os contacontos nos recreos. Empezamos así, tal cual suena, contar contos nos recreos. Apetecíalles ler, escollían libros que lles gustaban e nós deixámosles, non? Cita, promocionábamos que iba a haber esas lecturas e os nenos que lles apetecía acudir á biblioteca, escoitaban a ese neno que contaba un conto. Dende que cambiamos a biblioteca e gañamos este escenario, apareceron os recreos musicais. Isto é un éxito total. O alumnado apúntase, é unha pena que non vos podo enseñar, agora abre, apúntanse libremente, aquí teñen cabida todos os alumnos. Este que, encantáballe tocar, volvía co seu saxo, pero como vedes aí outra nena co teclado, aquí o público, que este público de recreo, outras que estarían cantando, bailando, cada un elixe aquilo que quere facer, non?
Todos teñen cabida e os nosos axudantes, aparte de participar nesto, o que fan é organizalos. Entonces, nosotros damosles unha plantilla, a ver si... Ui, non, isto non, sí. Damosles esta plantilla. Entonces, eles con isto salen polo recreo, promocionan que vai haber eses recreos musicales e van anotando aqueles que queren participar. Nome, apelidos, o tema que queren facer, e esta plantilla traénola nós, e despois nós, en función das actuacións que vayamos a ter, pois repartimos por días e aparecen estes recreos musicais. Ademais dos recreos musicais, facemos da mesma maneira, coa mesma organización, é dicir, son os encargados de biblioteca os que promocionan, publicitan, van polo recreo, fomentando esta actividade, son os xogos nos recreos. Facemos xogos de mesa, pois dedicamos un mes ao parchís, outro mes o xadrez, así. Entonces, eles promocionan esta actividade, organizan esta actividade e ademais fan de monitores. Nós despois establecemosles un grupiño e adxudicamos un axudante de biblioteca a cada un destes grupos, en donde dirixen, ensinan, se algún non sabe, esta actividade. Aquí neste caso, esta é a axudante de biblioteca, aquí sería esta, bueno, e aquí sabedes esta, e os cos máis pequeniños. Bueno, tamén temos unhas bibliocaixas que nos axudan eles a seleccionar os materiais. Todo o profesorado do noso centro pode coller libros libremente cando quere, cando os necesita, o tempo que precisa e demais. Pero a maiores dentro da biblioteca fomentamos determinadas lecturas que ao mellor nos apetecen dar salida, ou lecturas que ao mellor estes nenos lles gusta e queren recomendar aos seus compañeiros. E entonces preparamos estas bibliocaixas que eles levan ás aulas e tamén as volven a traer para volver a cambiar estes materiais. O Día de Rosalía é outra actividade que vimos facendo con eles dende o curso pasado. O que facemos son lecturas en vivo desta autora. E entonces así salimos durante un día, facemos Rosalía na radio, Rosalía nas aulas, Rosalía na rúa. Incluso o curso pasado fixemos Rosalía no centro de día, como tamén facía aquí a miña compañeira, non? Rosalía na radio escolar. Pois este ano entramos no programa de radio na biblioteca e entonces, aproveitando que xa estamos neste programa, pois o alumnado de sexto gravou un programa de radio dedicado a esta autora. Gravámoslo previamente a ese día para que estuvera no blog e para que todos os cursos puderan acceder e escoitalo nas aulas. Rosalía nas aulas, pois, van lendo polas distintas aulas do centro. Estes serían os axudantes de quinto. E entón, pois xa vedes, leen unha pequena reseña da autora, leeron 2 poemas, incluso un musicado, e acompañando con pandeiretas. Aquí estarían nas aulas de infantil, pero foron pasando por todas. Rosalía na rúa, aquí estarían os de sexto, en donde o ano pasado leron poemas, e este ano volveron, o que fixeron foi repetir o programa de radio que xa tiñamos grabado en directo e na rúa. E ademais, tuvemos o luxo de estar acompañados por este cuarteto que forman parte dun grupo de música tradicional e folclórica de Foz. E levamos expectación tamén, outro alumnado aí para que nos ve. Aquí estamos en plena rúa de Foz, diante dunha librería, dali do pobo. Isto sería deste ano, este é o programa de radio que colgamos aí para que puderan acceder a él, e isto sería do ano pasado. Xa vedes, tamén tiñamos Rosalía na radio, pero como non estábamos dentro do programa de radio, fomos a ler a Radio Foz con eles. Igual, e Rosalía no centro de día. En canto ás actividades STEM, no curso pasado concedéronos este programa de STEM da Consellería, en donde o alumnado foi a un campamento durante 2 semanas, porque nos lo concederon tanto para quinto como para sexto. Cando volveron deste campamento, o éxito foi total, pasaron no xenial e aprenderon un montón, e entón organizaron un mural que colocaron aquí na entrada do noso centro. Ademais desto, prepararon unhas exposicións para explicarnos e ensinarnos a todo o centro o que fixeron durante esta semana. Esta exposición durou
2 días. 4 sesións repartidas en 2 días, porque tiñan para contar, largo e tendido, a verdad que foi unha pasada. E a partir de que lles gustara tantísimo, decidimos participar no programa de robótica en primaria. E entón, este ano na biblioteca, empezamos a crear este espacio maker que estamos poñendo agora mesmo en funcionamento. E entón, o que temos preparado ahora mismo son unhos recreos que se están establecendo exactamente igual que aqueles que vos contei de recreos musicais, en donde o alumnado de sexto, que foi o que estivo nesa semana de STEM, van a preparar uns talleres de Scratch para facer co alumnado que se queira apuntar da mesma maneira. Van a publicitar polo centro, van a apuntar os nenos que queiran, e antes de facer estes recreos, supoño que a semana que ven, virán unha semana con nós para preparar que é o que queremos que fagan, que eles saben que vamos a facer e plantexar unha actividade para que fagan con todo o alumnado. Os apadriñamentos lectores, que é unha actividade preciosa, a verdad que nos levamos varios anos facendo e non nos cansamos. Facémola no Día do Libro, en donde os alumnado maior apadriña a un alumno máis pequeno, ás veces a 2, e durante unha sesión vanos buscar as aulas e levanos algún espacio polo centro dos exteriores en donde lles len un conto. A paz que se respira nesta actividade é impresionante. Está todo o centro fora, en silencio, lendo, atentos. É unha pasada. Nos non sei, xa debemos levar uns cuantos anos e non nos cansamos de facela. Os nosos axudantes, aparte de ser padriños e madriñas lectoras, axudan nos períodos de recreo a buscar fondos documentais na biblioteca aqueles nenos que precisan para facer estas lecturas. Radio na Biblio, como xa vos dixen, este ano que nos deron o programa de Radio na Biblioteca, fixemos un taller de formación para a radio, e este taller de formación realizouno os nosos axudantes de biblioteca. De feito, que nos deron foran 25 plazas, temos 20 axudantes de biblioteca, e as 5 plazas restantes acudimos á aula de cuarto, preguntámoslles, sin dicirlles de que iba, quenes queren ser o ano que ven axudantes de biblioteca. Creo que levantaron todos a man. E entonces aí sorteamos esas 5 plazas a maiores para facer este taller. Por que non metimos o resto de quinto e de sexto? Porque realmente quenes van a facer con nós a radio escolar e nos períodos de recreo van a ser eles. Entonces son eles os que nos interesa formar, non? Evidentemente, todas estas actividades son completamente voluntarias. Se o neno non lle gusta vir no recreo ou prefiere ir xogar, evidentemente hai que deixarlle. E, por suposto, son eles os que gravan os programas. No curso pasado, tivemos a sorte de ser seleccionados pola participación no voluntariado de lectura A e deronnos un taller de book trailer que foi unha pasada, realizado por estes alumnos, nos que gravaron, deseñaron, dibuixaron a promoción daquel libro que máis lles gustara. Entón, aquí saliron estes book trailers, vou vos poñer un para que vexades un pouquiño como o seu resultado. A xente da vila sentiu un odio repentino pola señora Babel desde o mesmo día da súa chegada. A inventora apareceu por sorpresa unha mañá soleira, conducindo un convertible de vapor. Repudiaron a todos. Pero se queres coñecer a Vincent, a Bulldog, a Nefertiti e a Noé Sofía e máis xente, ¡Lese libre Cambalache!
por si queredes podedes ver algún máis. Isto fixerono todo eles, a historia, como iban a repartir, os dibuixos, gravaron. O traballo dos profes foi a montaxe final deste vídeo. Bueno, en canto ás reflexións que vos podemos decir dende o equipo de biblioteca, é que o traballo co voluntariado lector é a cousa máis agradecida que hai na nosa biblioteca. E o demostran os propios nenos, coas gañas que teñen de chegar a quinto e poder ser axudantes de biblioteca. Cando falta algún un recreo, algún axudante, podo facerlle eu a garda, casi que se pelean por estar ali e poder facer esa garda de biblioteca. Pois que faz lectores, porque lles gusta a biblioteca e, sobre todo, porque favorece a inclusión. Todo alumnado ten cabida e todo alumnado vale para facer este traballo. Bueno, e con todo isto, remato a miña exposición. Tedes aí tamén enlaces por si queredes entrar ao blog ou calquera cousiña que nos quedades preguntar ou pedir, pois estamos a vosa disposición. Gracias, Noelia. Non sei se antes de rematar queredes facer algunha pregunta ou comentar algunha experiencia. Non? Bueno, pois entonces damos por rematada a sesión. Gracias.